O Bloque Nacionalista Galego da Pobra celebrou onte domingo nos xardíns de Valle Inclán un dos seus actos centrais de campaña. O acto foi seguido por un numeroso público, na súa maior parte militantes e simpatizantes desta formación política, pero tamén por moitos veciños que se achegaron a coñecer as súas propostas de goberno. Os encargados de abrir as quendas de intervención foron o número 4 da lista, Agustín Pérez, e a número 2, Rosana Pérez. Os dous ensalzaron a valía da candidatura do Bloque Nacionalista Galego, a única opción, segundo eles, para un cambio real e efectivo na Pobra, algo que xa se está a notar a pé de rúa. Teño a profunda convicción, de que na Pobra do Caramiñal vai haber cambio, porque nos lo estades dicindo a cada aldea que imos, a cada recuncho que imos, a cada barrio no que estamos. Transmitídesnoslo. E nós, efectivamente, estamos a ver día a día a enorme ilusión e a enorme esperanza que se está a crear en torno á candidatura e ás propostas do Bloque Nacionalista Galego. E hai ilusión e hai esperanza porque a xente quere que se faga outro tipo de política. E ese outro tipo de política ten un nome e un apelido: Bloque Nacionalista Galego. Adiante co BNG e adiante coa nosa candidata Amparo Cerecedo. A candidata á alcaldía Amparo Cerecedo foi a encargada de debullar boa parte do programa co que os nacionalistas concorren aos comicios deste domingo, baseado, segundo ela, en 5 áreas fundamentais: mellora de servizos, participación veciñal, dinamización económica a través do fomento do comercio e hostelería da vila, aposta polo rural e principalmente políticas para as persoas. Porque as obras son importantes, pero por riba deso están as persoas, cada un de nós con nomes e apelidos. E o BNG, con estes 2 anos de traballo de responsabilidade da Concellaría de Servicios Sociais, foi quen de amosalo. As persoas por diante de todo. E os problemas hai que ser valientes e miralos a cara, non agochalos debaixo dunha alfombra. No acto tamén participou a deputada no Parlamento Galego, Monse Prado, que aludiu á importancia das eleccións municipais deste domingo. Pediu responsabilidade á hora de votar, xa que nelas se xoga o futuro do municipio, poñendo o BNG como mellor opción para liderar ese cambio que o concello precisa.